E aínda que non o creades, estamos a pasar por este recuncho que é o río Tea, baixando polo municipio, polo concello de Covelo, por unha das mellor conservadas e máis espesas fragas nas arribes do Suído. Un espectáculo de auga que tendes que ver o próximo día connosco, ca Senda do Noucho, o próximo domingo 13 de maio. Como vedes, non deixamos de asombrarnos o seu paso debido aos xogos que a auga fai polos diversos rincóns. Estamos no paraíso da lontra, no paraíso das troitas, no hábitat de raposos, garduñas, martas, teixugos, búhos, mouchos, habitantes das nosas fragas, que a bon seguro aquí atoparemos moitas pistas sobre eles e que deleitaranos co saber que todavía subsisten estes lugares onde se refuxian e onde se protexen. Ven connosco, ca Senda do Moucho, o domingo, día 13 de maio. Non vos arrepentiredes.